As obras de rehabilitación do Pazo de Quintáns en Sanxenxo avanzan a bo ritmo. A primeira fase da reforma conta cun investimento de 1,8 millóns de euros. Prevese que estea rematada pero vindeiro mes de maio. O goberno local encargou a unha empresa a realización dun estudo de uso e xestión para coñecer a sustentabilidade do edificio. Que tal, saudos? Esta mañá visitou a zona o vicepresidente da Xunta acompañado polo alcalde de Sanxenxo. En menos dun minuto buscamos máis datos. Primeiros titulares. Detido un boirense por estafar máis de 1.000 euros a través da internet. Fíxose pasar por unha empresa de crédito financeiro. A Xunta asumirá a xestión da Edar de Ribeira a partir do 30 de xaneiro. A corporación rexeitou a cesión da instalación ao concello. Os ladróns devolven os 2 renos de Nadal roubados ás portas do concello de Cambados. Estiveron desaparecidos algo menos de 24 horas. Os comerciantes e hostaleiros de Ribadumia conseguen xuntar case 2.000 euros na súa cabalgata solidaria. Esta mañá entregaron os cartos aos servizos sociais do concello. Noia despedirá o ano cunha nova edición da Carreira San Silvestre. Os participantes doarán alimentos á Cáritas parroquial. Avanzan a bo ritmo as obras de rehabilitación do Pazo de Quintáns en Sanxenxo. Representantes da Xunta do Concello visitaron a primeira hora desta mañá a primeira das fases dunha reforma que conta cun investimento de 1,8 millóns de euros. O goberno local encargou a unha empresa a realización dun estudo de uso e xestión para coñecer a sustentabilidade do edificio. Unha das grandes apostas do Concello de Sanxenxo nos últimos tempos é a rehabilitación do Pazo de Quintáns en Noalla. A reforma, que conta cun investimento de 1,8 millóns de euros, atópase na súa primeira fase. Membros da Xunta de Galicia e do Goberno local visitaron hoxe as instalacións do que se converterá nun punto de referencia patrimonial da vila. Unha obra importantísima para o noso Concello, posto que aquí refléjase que en Sanxenxo vai haber algo máis que sola playa. E o que estamos facendo agora é rehabilitando todo este pazo para poñer en valor todo o que é o noso patrimonio arquitectónico, cultural, arqueolóxico. É unha obra moi importante, como digo. Estamos na primeira fase, unha fase que é unha inversión de 1.800.000 euros. O goberno local non só quere renovar un edificio histórico, senón tamén darlle unha segunda vida útil. Con ese obxectivo, o Concello está facendo un estudo de uso e xestión da instalación. Estáse facendo por parte do Concello ahora un plan un estudio de uso e de gestión de todo isto, para que non nos pase como pasan moitos concellos, que desgraciadamente os concellos temos poucos cartos e despois as obras quedan moi ben, pero despois hai que mantelas, gestionalas e poñelas en valor día a día, non? Entonces, ese estudio vai nos a decir como debemos de facer o uso ben desto e non equivocarnos, non? Nós queremos que aquí este un museo que recorde a nosa historia de onde vimos. Unha das primeiras administracións que apoiou o proxecto de Sanxenxo foi a Xunta de Galicia. O vicepresidente, Alfonso Rueda, eloxeou tanto o edificio como a súa localización. Unha pena que isto estivera caendo no olvido, esta maravilla, este edificio, un pazo como temos moitísimos en Galicia, algúns deles están perdendo, e, por lo tanto, que se decidan poñer en valor e darlles unha segunda vida, creo que é fundamental. A primeira fase rematarase ao longo de 2020, previsiblemente no mes de maio. O estudo de uso e xestión estará listo no mes de febreiro. Mais asuntos. A Garda Civil detivo un veciño de Boiro como presunto autor dun delito de estafa telemática. A vítima denunciou o cobro irregular de máis de 1.000 euros en concepto de apertura e xestión dun crédito que nunca chegou a recibir. O equipo de estafas telemáticas da Garda Civil de Noia identificou un veciño de Boiro como presunto autor dunha estafa cometida por internet. A investigación iniciouse a raíz dunha denuncia presentada pola vítima na localidade alacantina de Cribillente. Esta persoa declarou que solicitou un crédito persoal a través de internet para o cal lle requirían un pago anticipado de máis de 1.000 euros en concepto de apertura, comisión e xestión. O presunto estafador, que se facía pasar por representante dunha empresa financeira, quedou cos cartos sen proceder á concesión do crédito. A Garda Civil iniciou entón unha exhaustiva investigación que lle permitiu deter o autor dos feitos, a pesar da complexidade dos recursos tecnolóxicos utilizados para evitar ser localizado. Xa foi posto a disposición xudicial en Ribeira. Noutra orde de cousas, os axentes da Garda Civil de Noia procederon tamén á detención do presunto autor dun roubo con forza cometido a mediados de novembro nun establecemento hostaleiro de Lousame. Ademais de subtraer diñeiro en metálico e lotaría, todo valorado en máis de 1.600 euros, ocasionou importantes
importantes danos no local, que ascenderon a 1.200 euros. Xa foi posto a disposición do xulgado de Garda de Noia. A Xunta vai asumir a xestión da Edar de Ribeira a partir do 30 de xaneiro. O Executivo Municipal non conseguiu sacar adiante a proposta de cesión da planta depuradora ao Concello. A Corporación Ribeirense celebrou este mediodía un pleno extraordinario para debater o convenio entre Augas de Galicia e o Concello para a cesión da explotación da Edar. A proposta do Goberno topouse coa férrea oposición do resto dos grupos, a excepción do BNG que se abstivo na votación. E agora temos que gestionar unha depuradora. Se non queren que a gestione o Concello, a mí non hai problema, que a gestiona a Xunta, porque o Concello vai a ter que gestionar a súa parte, sí ou sí, poñan como se poña, que é todo o que chega hasta a depuradora. E ademais terá que pagalo, se non o paga, para non a pagar dunha forma ou de outra, ou recortándolle os servicios ou a través dos seus impuestos. A aprobación deste punto estaba condicionada ao cumprimento do acordo plenario do 23 de agosto, no que se establecía a realización de 2 auditorías externas sobre a solución das deficiencias que presentaba a infraestructura. En Suma Ribeira estaríamos dispostos a recepcionar todo cando todo o sistema funcione debidamente. O sistema das conducións e as depuradoras de augas residuais ubicadas en Couso e en Corruedo. Vamos a firmar en este momento un cheque en blanco aprobando ese convenio, señor alcalde, e vostede sábeo perfectamente. Sábeo perfectamente porque sabemos que hai esas deficiencias que están sin resolver e a 31 de xaneiro quedarán pendientes ou terán feita as que teñan feitas e o resto, pois, vamos a quedar papándonos este despropósito e cúmulo de fallos e digamos que de desatencións por non actuar a tempo. Pola súa banda, o PSOE propoñía a creación dunha empresa pública que asuma o mantemento e explotación da Edar. Propoñemos a creación dunha empresa pública que empece polo mantemento e explotación do sistema de depuración para despois, dentro de 5 anos, progresivamente, asuma a xestión do saneamento e o abastecemento de auga domiciliaria. Outros grupos aludiron ao gran custo que suporá asumir este servizo, cunha carga excesiva para os veciños. Unha suba de 97 euros ao ano para a veciñanza de Ribeira, unha cantidade que no BNG consideramos totalmente insostible. E para as economías da clase traballadora moito menos, non? Esta suba debe de ser en boa medida a este modelo escollido por vostedes. Na orde do día incluíase tamén o prego de licitación do mantemento por valor de 1,5 millón de euros. O punto, aínda que foi votado, quedaba tamén sen efecto ao decaer o acordo de cesión. Bueno, Compromiso por Galicia, que non ten representación municipal no pleno, tamén presentará alegacións á suba da taxa de saneamento prevista polo Concello de Ribeira. Dende a agrupación encabezada por Óscar Casais cualificaron de abusivo o incremento de preto de 100 euros ao ano. Para minimizalo, propoñían a implantación progresiva de medidas de aforro enerxético para paliar os elevados custos eléctricos que implican os bombeos. Demandan tamén unha serie de baremos para a reducción ou mesmo exención do pago das taxas para os colectivos máis vulnerables. Pola contra, propoñían un maior gravame para as actividades máis contaminantes e descontos para as PEMES e autónomos con menor volume de xeración de augas residuais. O Concello de Boiro vai acondicionar diversos edificios públicos que se atopan en desuso para que entidades deportivas e sociais do municipio poidan dispoñar deles. Ata o momento xa se puxo en funcionamento a antiga escola unitaria do Saltiño, que está a disposición de 2 clubs deportivos. Serán os encargados do mantemento e acondicionamento das instalacións que dispoñen de despacho, almacéns e sala de xuntas. Tamén están a ser acondicionadas as antigas unitarias de Ferreiros e Escarabote, asignadas temporalmente a outras entidades sociocomunitarias. O obxectivo do Concello é que a principios de 2020 tamén estean en uso as antigas colonias e o cuartel vello coa retirada do material acumulado e a limpeza das instalacións. Rías Baixas despide un 2019 no que os seus viños volveron a acumular galardóns. En concreto, sumaron 220 premios coa súa participación en concursos enolóxicos nacionais e internacionais. Trátanse de 202 premios e 18 eloxios en 16 das citas establecidas no calendario oficial da Organización Internacional da Viña e o Viño, ás que concorreron dende xaneiro distintas adegas adscritas á denominación de orixe. Entre todos os galardóns hai 8 de categoría de gran obra
ouro. Ademais, 65 son ouros, 110 pratas e 82 bronces. Dende o Consello Regulador valoran que estes premios certifican o posicionamento dos viños de Rías Baixas entre os mellores viños brancos do mundo. Destacan os recoñecementos logrados nos Bacus 2019, nos Baco, nos Decanter ou no International Wine Challenge. Tal e como marcharon, reapareceron. Falamos dos dous renos da casiña de Papá Noel de Cambados. Non pasaron nin 24 horas, pero as dúas figuras sustraídas volveron ao lugar no que tiñan que estar. Coñecese que os ladróns finalmente preferiron non roubar o Nadal aos cambadeses. Eles non o saben, pero acaban de vivir toda unha aventura. En menos de 24 horas, estes dous renos que custodian a casiña de Papá Noel fronte ao concello de Cambados desapareceron e volveron a aparecer. Na madrugada do sábado, alguén forzou a súa morada e o roubou. O domingo pola mañán, cando cheguei aquí e abrín a casita, xa me din conta na máis chegar que estaba unha ventana pois forzada e ao abrir a casa pois non estaban os renos que gardo todos os días dentro. Xa a momentos xa me dixo a policía local que xa eles estaban informados porque, bueno, de feito colleran a unha persona aquí pero non aseguráronse de que non tiña relación con esa sustracción dos renos e tamén, digamos, hubo algunha testemunha máis. O tenente de alcalde Cambadés encárgase persoalmente de abrir e pechar a casa de Papá Noel cada día. Hoxe, despois do susto, celebra que os dous renos volvesen ao lugar do que nunca deberon marchar. Esta madrugada pois apareceron os renos de volta, xa deixáronos outra vez aí ao lado da casita, onde están un pouco maltreitos, algo malferidos, pero bueno, están enteiros, están en pé. O concelleiro entende que todo se tratou dunha falcatruada, sei que a noite do sábado foi de moita xoltra en Cambados e que os ladróns que roubaron as figuras o día seguinte acabaron arrepentíndose. Había moita xente. A ver, eso non é excusa, pero sí que foi froito un pouco de probablemente dos excesos, digamos, de algunha pandilla pois nova, probablemente co consumo do alcohol e demais. Estes feitos levan ao goberno local a repensar a súa idea inicial de manter a casiña aberta ao público o resto do ano. A nosa idea era, unha vez rematadas as festas do Nadal, levara para o Parque de Torrao. E, bueno, non sei, temos que meditar esa opción porque si imos ter no parque, pero tamén vai estar sometida pois a diferentes, digamos, ataques, non? Entre aspas, pois teremos que, bueno, que meditar moi ben se a utilizamos solamente para o Nadal ou se vamos a deixar todo o ano ali nun espazo aberto. Tino Cordal aproveita para facer un chamamento ao civismo. Ademais dos renos, nas últimas semanas tamén roubaron bolas e estrelas das árbores que decoran as rúas da vila e tamén plantas de Pascua de varios textos. Máis asuntos, os hostaleiros e comerciantes de Ribadumia recadan preto de 2.000 euros na súa cabalgata solidaria de Papá Noel. Foi a través da venda de rifas nos seus locais. Esta mañá fixeron entrega deses cartos aos servizos sociais do Concello. Tras o éxito da iniciativa, avanzaron que impulsarán outra semellante no vindeiro Nadal. A cabalgata solidaria de Papá Noel, impulsada polos hostaleiros e comerciantes de Ribadumia, foi todo un éxito. A iniciativa conseguiu xuntar 1.930 euros, é dicir, lograron venderse 1.930 rifas. A recadación foi entregada hoxe no Concello. A recaudación foi a través das vendas rifas que vendémoslo nos nosos locales, tamén cos os colaboradores, tamén se deron un talonario de rifas, eles aportaron, vendendo tamén aos clientes, e bueno, a verdade é que foi, para ser o primer ano, estamos moi contentos, foi un gran éxito, 1.930 rifas, son moitas rifas que se venderon. Os comerciantes e hostaleiros de Ribadumia celebran a boa acollida que tivo esta iniciativa solidaria. Avanzan que de cara ao Nadal que ven teñen xa mente impulsar un acto semellante. Cada ano que ven contamos con volver a repetir, non sei se tamén igual vai ser solidario, igual é outro tipo para outras persoas, pero sí, tras o éxito deste ano, para o ano que ven contamos facelo de novo, moito mellor. Os cartos recadados polo colectivo xa están en mans dos servizos sociais do Concello de Ribadumia, servirán de axuda ás persoas máis desfavorecidas da localidade. Saiu moi ben, hubo unha recaudación de 1.930 euros que agora, bueno, pues a través da Concellería de Servicios Sociais, pois se vai a, bueno, pues a dar esa posibilidad a esas familias un poquinho máis desfavorecidas para que pasen este fin de ano e tamén os reis pois o mellor posible. O alcalde aproveitou para agradecer a iniciativa solidaria e animar a comerciantes e hostaleiros a seguir impulsando actos deste tipo na localidade.
E a festa das uvas e o mercado dos martes vai complicar a circulación mañá polo centro de Vilagarcía. Segundo advirten dende a Policía Local, a avenida Xoan Carlos I vaise pechar o tráfico ao redor das 11 da mañá e poránse en marcha os correspondentes desvíos en diferentes puntos da cidade. As restricións manteránse ata as 2 do mediodía. Este corte súmase ao semanal que se fai na contorna da Praza de Abastos polo mercado dos martes, que fai que Rúa Alejandro Cerecedo teña un único sentido e obrigue a despexar o entorno do mercado de vehículos antes das 6 da mañá. A Policía Local recomenda evitar circular polo centro e utilizar as bolsas de estacionamento disuasorio. Pois en Vilagarcía quedamos porque o Concello organizou na Praza de Abastos un taller para aprender a cociñar os máis pequenos. O chef Rubén García ensina aos cativos diferentes pratos, tanto salgados como doces. O obxectivo é que os nenos e nenas gocen durante o Nadal, a vez que aprendan a comer mellor. Durante o Nadal, nas datas importantes, na maioría dos fogares predominan as mesas cheas de comida. Para axudar aos maiores e que os nenos e nenas gocen e aprendan durante o Nadal, o Concello de Vilagarcía organizou na Praza de Abastos un taller de cociña. Esta iniciativa surdeu por parte do Concello de facer unhas actividades lúdicas pois agora para o Nadal, para o tempo que están os rapaces na casa sin escola. Entón, o luns pasado xa fixemos unha xornada de cociña do Nadal e este luns facemos outra. Adiquei o luns pasado a platos salgados de reciclamento dos platos de Nadal, das sobras, para aproveitar un pouco. Fixemos 4 platos salgados e hoxe facemos o mismo pero con platos doces, platos de aproveitamento e típicos do Nadal. Turrón de chocolate, tarta da boa ou torradas son algúns dos doces que elaboraron os máis pequenos. Postres. Que postres? A ver, contarnos algúns postres. Turrón. Turrón e alguno máis. Tarta. Bueno, pois fixemos, por exemplo, un turrón de chocolate crujiente con cereales e despois un plato de aproveitamento, por exemplo, como pode ser unha torrada, onde aproveitamos un bizcoito pois que suele sobrar nas casas, como pode ser un panetone, e facemos unha torrada melosa que non pasamos pola sartén e o acompañamos cun guisiño de piña e abelás. O taller permite aos máis pequenos gozar do Nadal a vez que aprenden a comer mellor. Moi ben. A verdade é que é moi bonito traballar con rapaces. Eu na miña vida profesional pois tamén cociño en un colexio escolar, tamén introduzco na cociña os rapaces para que colaboren e que sepan o que están comendo, que moitas veces platos que a priori non lle gustan, pois se o preparan eles, pois é moito máis doado de que o coman despois. A vos. Bueno, pois a ver, mira, queres falar con nós? Nos dous talleres participaron preto de 30 nenos e nenas. Os máis pequenos leváronse para as súas casas unhas ricas sobremesas elaboradas por eles mesmos. A confraria de Carril dá por perdido entre o 50 e o 70% da produción de ameixa babosa por mor das fortes chuvias e os ventos que se rexistraron hai uns días. Esta situación tamén afectou o berberecho, o que obrigou o Opósito a prohibir a súa poxa. Na zona do Bao, a auga doce acumulada polas precipitacións provocou a mortaldade do marisco, danando de xeito moi importante a campaña de Nadal. A Mancomunidade de Municipios Arousa Norte despedirá o ano cunha promoción especial que se emitirá na Televisión de Galicia antes das badaladas. Polo momento a entidade non adiantou detalles desta campaña, que tratará de poñer en valor a importancia paisaxística, cultural e histórica da comarca. O Concello de Vilagarcía concede 110 bolsas a universitarios e estudantes de ciclos superiores. 90 universitarios recibirán unha axuda de 400 euros e 20 alumnos de ciclos superiores de FP de 200. Hai 4 anos que o Executivo creou estas bolsas para axudar os fillos de familias con rendas máis baixas. As bolsas concédense en función ao nivel de renda. A Casa da Cultura Antón Avilés de Taramancos de Noia acollerá o próximo venres 3 de xaneiro a presentación do libro Saturnal. Trátase da última novela de Pablo Fernández Barba, gañador do Premio Vicente Risco de Creación Literaria, coa obra Transición. O acto, que contará coa presenza do autor, dará comezo ás 8:30 da tarde. O operador de viaxes Travelwow escolleu o Concello do Grove como o mellor destino pet friendly de España. Este galardón recoñece o municipio como un bo destino para visitar coas nosas mascotas polas facilidades e os servizos que ofrece. O ano pasado o Hotel Meco Consagarda logrou este premio na categoría de establecementos.
Noia vai celebrar mañá a 16ª edición da Carreira San Silvestre organizada polo Club de Atletismo da localidade. Este ano a proba terá carácter solidario, xa que se van recoller alimentos para Cáritas. Como xa é tradición, Noia despedirá o ano cunha nova edición da San Silvestre. A carreira sairá mañá ás 5 dende Alameda para enfilar un percorrido urbano de 3 kilómetros. A principal novidade este ano reside no carácter solidario da proba, posto que todos os corredores que queiran participar deberán aportar alimentos que serán doados a Cáritas Parroquial. O Club de Atletismo Noia, nós, dende o Concello, decidimos darlle un carácter benéfico facela a prol de Cáritas. O único que solicitamos é que todas aquelas persoas que queiran participar na proba, que non ten ningún carácter competitivo, sino que é para disfrute e pasar un bo rato, que fagan unha aportación con un alimento que se lle fará entrega a Cáritas ao finalizar o percorrido, unha xuntanza aquí no claustro do Concello, no que disfrutaremos duns turróns e uns dulces navideños, e se lle fará a entrega dos alimentos recaudados. Na actualidade, Cáritas atende a máis dun 100 de familias que nestas datas precisan aínda máis da solidariedade de toda a sociedade. Gracias a Laura e ao Club de Atletismo Noia por haber pensado en nós. De feito, culminaremos ese día a campaña do ano 2019, ca recollida de alimentos, que nos verá moi ben para xa nos primeiros días de xaneiro, poder seguir axudando a todos os necesitados. Quero dicirte que actualmente en Noia temos ao redor de 100 familias e 234 usuarios aos que regularmente lle vimos axudando. Gracias ao Concello, gracias ao Club de Atletismo, e esperemos que sexa un éxito de participación e sobre todo dos nenos e nenas do noso pobo, da nosa bisbarra, que creo que pasará unha tarde fabulosa. Luis Calvo e Arousa e o Regnol volveron proclamarse campións do Trail San Silvestre celebrado este domingo en Lousame. Os atletas lograron impoñerse por segundo ano consecutivo como gañadores desta proba na que participaron máis dun 100 de persoas. Máis sorpresas houbo na modalidade de trail curto coa victoria de Tono Gómez Ríos e Beatriz Barroso Pérez. Como complemento ás probas celebrouse unha andaina solidaria na que tomaron parte máis de 600 persoas. A súa colaboración permitiu recadar algo máis de 1.000 euros que foron destinados á Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva. Tras a entrega dos premios, a presidenta da entidade, Lolo Suárez, recolleu o cheque destes fondos que serán destinados á investigación desta doenza. E o Gimnasio Olímpic de Vilagarcía despide o ano cunha prata e un bronce nos campeonatos de España de taekwondo. O torneo tivo lugar en Pontevedra e os participantes exhibiron as súas habilidades tanto en técnica como en freestyle. O Gimnasio Olímpic de Vilagarcía suma 2 medallas máis ao seu palmarés na disciplina de taekwondo. Os recoñecementos chegaron esta fin de semana nos campeonatos de España de exhibición de técnica e freestyle celebrados en Pontevedra. Os postos acabaronse nas categorías infantil e cadete. Pues la experiencia fue muy buena, fue muy satisfactoria porque los equipos respondieron a la perfección, pero el resultado no acompañó como era de esperar, pero estamos muy contentos con el trabajo realizado. Os 18 taekwondistas do club tiveron que mostrar as súas destrezas primeiro nunha combinación de movementos e patadas e logo con rompementos e acrobacias. A prata conseguiuse na categoría cadete con certa polémica, pero o director os seus deportistas mereceron máis. Para nosotros, para el técnico Gabriel, para mí y creo que para todo el mundo, esos cadetes de ahí son los campeones del campeonato. Vale, se lo merecen y no tenemos la medalla de oro, pero la tenemos aquí en el corazón. Y en el siguiente campeonato seguramente saldrá. Pues hicimos una combinación de defensas, ataques, patadas, realizado a la vez con música. Nos salió, yo pienso que bastante bien. Y después en rompimientos, bien, relativamente fallamos pocos. Máis contento mostrouse co resultado do equipo infantil que acadou o terceiro posto coa súa mellor actuación. Y los infantiles, muy contentos con los infantiles, fue la mejor serie que le salió desde hace muchísimo tiempo y salió justo cuando tenía que salir en el campeonato. Pues tuvimos que hacer la exhibición, nos salió muy bien y casi no fallamos ningún rompimiento. O éxito destas 2 medallas está no traballo diario. Detrás deste resultado hai moitas horas de adestramento.
La verdad es que para este campeonato hemos trabajado un montón. Llevamos 2 meses, 2 meses y medio trabajando muy duro. Vale, el nivel de competición de la categoría cadete fue espectacular, fue un nivel muy grande. La categoría infantil también, pero bueno, dado que es infantil, pues hay un poquito menos de nivel. Pero hay que destacar el trabajo realizado por todos. Os taekwondistas rematan a tempada cun merecido recoñecemento ao seu esforzo. Dende a Dirección Técnica do Olympic xa traballan para que os deportistas melloren os resultados no vindeiro ano. Facemos unha pausa para a publicidade. De contado estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas coas noticias da cidade de Pontevedra. Ata agora.